arrancamos a semana xa morrendo, aí non podo respirar. Uas, que didiña. Primeiro, perdón polo audio, porque costar os cascos estos, eu penso que se escoitará regulinche. E pido perdón porque teño un micro e o escoitaríase mellor. Se só fora con isto, pois cada quen co que ten, sabeis? Ai. Bueno, saín da casa contando de vir correr. Pero se saía antes o querido de traballar, entón fun con el facer un recado e dar o noso paseo diario. Que non gravei porque como vou falando con el esquecime. Así que, igualmente, volvín a Lagares para poder facer o... Rea, de verdad, por favor, respira. O entrenamento de hoxe, que eu creo que xa dixo, non? Que eu uso o Garmin, e o que me diga o Garmin eu fago. Mellor é un entrenamento con alguén físico, non? Que che diga o que facer, pero bueno, vou empezar así, e logo igual para motivarme un pouco máis, igual me apunto a algún destes clubes running que hai por aí, porque eu creo que as cousas acompañadas ás veces faise mellor, sobre todo tiran de ti, se non é o paro, tal. Así que bueno, bastante orgullosa de haber feito isto hoxe, pero bueno, sigo sin poder correr moi seguido, nin que hai que correr na zona 2, a min a zona 2 casi ir andando, sabes? Pero bueno, pouquiño a pouco. O tema correr é constancia, así que, sen máis. Ai, pouco máis vou facer hoxe, a verdade, debe ser as 6 xa. O traballar ocupa moitas horas no día, había que darlle unha volta a iso. Así que, agora vou ir para casa, igual me poño a estudiar, un pouquiño, bueno, a ver, sin agobiarse. Pero algo quería facer. Como dixen no blog pasado, polo menos un pouquiño cada día, si me gustaría, para non perder a conexión co estudio. Así que, ala, vou para casa. Estou moi cansa, pero moito. Hoxe tocábame o que contei antes, non? Que me tocaban así series e pensaba que iba a ser como menos cansado que correr todo o tempo seguido, pero de repente me feito dai un poquinho un pé. Agora cando vaya para o salón ver a tele co querido, poño a estirar un pouco, porque logo deixo de gravar, pero a veces estou como no sofá e poñome logo a facer uns estiramientos ou así, porque mentras vemos a tele, pois ademais vou estirando e mellor a flexibilidade e esas cousas que habría que facer sempre. O sea que a vida non dá para máis. Agora, que vou facer? Pois vou enviar unha nota de prensa de Esquerda Unida que me mandou o queridísimo coordinador, ademais xa me enviou escrita. Así que vou na maquetar e xa envío. Vou enviar tamén polo grupo da colexiada, porque gústame que a xente saiba cando se envían notas de prensa, porque se nos publican, pues, queda máis bonito haber trasladado que se iba a enviar unha nota de prensa. E logo vou facer un pequeno repaso do tema que estou estudiando, xusto para non perder o contacto. Repito moito, para que me intento convencer, sabes? Porque o tema de estudiar e traballar faiseme costa arriba, sempre se me fixo costa arriba, De feito, fixen un máster fai un mogollón de anos xa. Pero bueno, estaba xusto a acabar a carreira, estaba traballando de becaria. Non debería haber dito, igual poño un pip. Estaba traballando de becaria aí, donde sexa. Como que estaba feita a estudiar, e xa naquele momento me custou. E logo fixen un curso de Project Manager cando estaba noutra empresa, porque o máster era xoves e vendres a tarde e sábado pola mañá. Hoxe non me convencen de facer nada pola mañá, salvo que diga, ostras, que me vai cambiar a vida profesionalmente. De momento non atopei nada que me fose a cambiar a vida radicalmente a nivel profesional. E logo fixen un curso de Project Manager
que se me daba ben a min ser project manager, a verdade, era polas tardes, creo que mércores, xoves e venres, creo recordar. Non era un curso moi demandante a nivel estudiar, era máis ben práctica que chapar, vaya, e ainda así ter as tardes todas ocupadas e non acababa de ver. Naquele momento dixen, bueno, isto xa está, serviume, pero non volvo a estudar mentres traballo. E aquí estou. Nunca digas nunca, porque logo dis nunca e non é nunca. Pero tamén é certo que quizáis agora saíron poucas plazas, pero se saen máis plazas e teño certa oportunidade de decir, oye, pois se o preparo é probable que poida coller plaza, igual me pido unha pequena excedencia, se o querido me mantén. Temos aforros, así que non me teria que manter como tal, pero se 2 ou 3 meses aí enfocada en estudiar, creo que me iría ben. Porque a verdade é que me dou conta de que si consigo ser constante. O que me custa é estar 8 horas no ordenador traballando, sexa aquí ou sexa na empresa, porque teño a sorte de poder teletraballar, pero tamén teño que ir á empresa de vez en cando, e non deixo de ser igualmente estar diante dun ordenador. E logo poñerme a estudiar. É como que... Certo é que podría estudiar máis, pero estou priorizando facer deporte e acostumbrarme, porque claro, facer deporte cánsame. Entón custame un pouco. Pero así vamos, aquí levo 4 minutos dicindo nada, basicamente. Vou facer o que ia facer. Nota de prensa da Esquerda Unida e estudiar un pouquinho. Deberes feitos, ui, que me luz moi chula. E agora xa imos a cear. Igual logo me poño outro ratiño a estudiar un pouco, porque o que estamos intentando facer é cear pronto para manter o máis tempo posible sin comer ata o almorzo. Normalmente 11, 12 horas, ou seja, de media 8 a algo máis ou menos fago, para que tamén, cando vaya para a cama, teñamos a digestión feita e descansemos mellor. Momento saludable. Ou eso intento. Inda que atrapalladas tamén como é. Por favor, home. Así que nada, mañá moito máis, seguramente non mellor, igual non moito máis. A miña vida, a verdade, é que é bastante monótona e encántame. Chao. Queridinha, martes. Hoxe estou a tope de enerxía. E que os luns sempre son un pouco máis complexos. Non sei se a vos pasa. A mí o que me pasa os luns é que é a parte do golpe de realidade, non? De volver a ter que traballar, que tampouco me estresa demasiado. O meu cerebro xa sabe que para ter diñeiro teño que traballar. Entón, pero é certo que os finais de semana como que igual descanso máis. De feito, o domingo, que non gravei nada porque estaba derrotada, dormí unha sestiña aquí, despois de volver de Forcarei da aldea, porque estaba de verdade reventadísima, en serio, mover leña é cansado. Como que durmo un pouco peor, entón os luns, todo é, eso que diches é que fun correr, é que na vida hai que ser constante e disciplinada. Eu xa non fago as cousas porque teño ganas, simplemente as fago porque as hai que facer, e xa está. E agora mesmo que vou facer forza, non sei se contei en algún momento que eu fago forza con Iñaki García. Comecei a facer forza, a facer deporte con el no ano 2020 en plena pandemia, que claro, estábamos todos como setas sentados na casa, metidos, encerrados, e dixen, pois algo teño que facer, e facía directos 2 veces ao día, e pois érame super en forma daquelas. Logo volves á rutina de traballar e deixaste. Además é que traballo sentada, iso é o peor. As persoas que tedes traballos un poquinho máis activos, pois para a saúde mellor, porque ainda que agora faga unha hora de forza, se logo as 8 horas que traballo estou sentada mal,
que xa vedes que teño un escritor destes que se sube, entón súbese, poño unha cintiña que teño de andar aí un pouco sencilliña e intento moverme na medida en que teño que estar diante dun ordenador. Pero bueno, hai que ir poñendo medidas, mellorar, non? A situación, porque teño que traballar diante do ordenador, non teño outro remedio, é o meu traballo. Se fose mover leña, non me reventaría tanto porque xa estaría entrenada de mover leña. Así me pasa, que movo 4 hachas e se me rebenta, en fin. Aparte de facer deporte, acaba de mandarme unha querida compañera de Esquerda Unida un audio de 5 minutos. E mentre eu estaba grabando isto, ainda me chegou outro de 2 minutos, casi vai durar tanto o seu audio como a clase de deporte que vou facer. A ver que me conta, porque 5 minutos de audio son moitísimos minutos. Eu non adoito mandar tantos audios, tanto un audio tan largo. Igual mando varios como fragmentados, porque teño unha amiga que non mandamos audios, pero como que os fragmentamos, así dache tempo a escoitar un e responder. Escoitas outro e respondes. Eu se escoito audios moi longos, logo xa non sei o que me estabas contando de principio. Así que, bueno, a ver que me conta. Eu vou facer deporte, que estou enredando. Non enredes, Salva. Paseo diario realizado co querido e paramos na froitería iba a decir actualizar, sí, claro, actualizase a fruta. A comprar froita, que xa nos estábamos quedando así. E xusto acabo de gravar un vídeo para TikTok, entón non me vou repetir moito, pero alucino bastante con que só me fixei na mandarina, porque logo simplemente xa vou buscando orixe España e xa... España ou arredores, quero dicir, a veces tamén hai Portugal ou hai Francia, se non hai España, pois bueno, de arredores. Non por nada, simplemente pola pegada de carbono. E se hai pera de Conferencia do Bierzo, non vou coller a pera de Girona ou de onde veña, quero dicir. Pero sorprendeume que a mandarina esta é de Valencia. Bueno, mirei eu que a pegatina esta dunha cooperativa en Valencia, vamos, nin idea, pero vamos, orixe España. E xusto ao lado había unhas mandarinas de orixe Sudáfrica. Sudáfrica está lonxísimos, moi lonxe. Pois costaban a metade as de Sudáfrica. Entón a min estupo a cabeza de que algo que está a miles de kilómetros, por moi que os traian en contenedores ou non sei como o traen, que este a metade de prezo. E iso, de algún xeito, ademais é competencia un pouco desleal aos que venden aquí. Porque claro, se pos isto a 4 euros do veciño este que teño aquí e me traen algo de non sei onde a 2 euros, pois seguramente perdan moitas ventas. E entón, bueno, esa crítica comprendo dos agricultores españois que se queixan e pareceme un pouco lóxico, porque ao final é o seu medio de vida e aquí pois, hai outros salarios, hai outras restriccións restriccións en canto a pesticidas e a canto a que se lle pode botar a froita, a comida en xeral e, bueno, pois hai outras condicións que ali non teñen seguramente por eso son tan baratas. Entón, bueno, eu sempre miro, cando compro froita, que sexa orixe España. Tamén contaba no TikTok que aquí a perfección non existe, porque se un día me apetece comprar unha piña, pois a piña vende en Costa Rica. Acaso vou comer todos os días piña? Non, pero bueno, mellor un día. Pero tamén te digo, nin moitas veces compro piña, a verdade. Tamén me gusta o mango, quero dicir, agora que digo aquí, claro, sempre compro que este cerca pola pegada de carbono, e logo un día vesme comendo unha piña e diste, a ver, digo, eu non son perfecto, vale? Nin o pretendo. Simplemente unha reflexión. Que vou fazer agora? A parte de estar reventada, foi o paseo máis lento da historia, porque estiven facendo forza, só gravei un cachiño, pero logo, pim, pam, non sei que, non me dou conta, cando estás facendo non te das tanta conta, non? Sí que faz esforzo, pero... sí que faz esforzo, pero non notas o cansancio, e iba por aí, que era andar, que tampouco íbamos a fazer, non era unha carreira. Iba por aí, digo, moito me pesan as pernas. Ai, pero bueno, moi contenta de seguir coa miña disciplina de facer o que hai que facer para ter saúde, que eu necesito ademais. Agora, vou facer un directo en TikTok. Vou me propoñer todos os martes ás 8 facer un directo en TikTok, porque os martes non adoito ter movidas de Esquerda Unida nin nada, entonces como que son un pouco máis libre. Que non quere decir que algún día non me saia unha movida, pero en xeral espero que non. Así que vou poñer a elo e a facer a comida para mañá, xa son as 8 e chego tarde. Non podo poñer un directo agora e non aparecer. Estamos de acordo, non? Así que, vamos.
ceadiña, unha vela para relaxarme, vou poñer música e vou facer un resumo dun dos temas que teño que estudiar con calma. Agora non estou relaxadísima, a ver canto aguanto. Espero que non me dé o sono. Non se sabe. Mañá xa che conto, a ver, que tal me saibo de poñerme a esta hora. Non me parece mala idea, a verdade. Porque agora estou como relaxada, podría estar no sofá vendo a tele, pero xa estive un cachiño co querido no sofá despois de cear, e agora, pois, unha horiña, eu creo que ben o podo facer. Ai, chao. Boas, queridinha, queridiñe. Mércores xa, Ecuador da semana laboral. Maravilla. Hoxe tiven que ir presencial á empresa, de vez en cando teño que ir, e hoxe ademais viña unha das nosas xefas, entón claro, se están os xefes aquí. A verdade é que me gusta estar cos compañeros. O que pasa é que é certo que enredamos un poquinho máis, porque estás ali falas con un, falas co outro, pero tamén mola porque, como eu acabo de cambiar de posto, podo preguntar directamente. Se non, escribolles por Teams, Eu cero pau. Estou mirando porque antes pasou un chico correndo e como que me dá un pouco de apuro gravarse para esa xente. Que me terei que acostumar, probable. Pero non é o caso. Pois nada, xa demos o paseiño diario que fago co querido, salvo que teña así algunha movida de ir a algún acto, charla, reunión e tal. Sempre imos dar un paseiño xuntos e botamos unha chacharela. Pois acordeime de traer as gafas que toca para correr. Eu vou correr un pouquiño. Ou intentalo. Non lle chamaría eu correr o que fago porque ainda vou moi lenta. A ver, si que corro, vaya. Pasa que é certo que me canso de unha maneira moi rápida. Pero todo necesita constancia. Non paro de mirar pros lados. Que pesada, para que te posa gravar se che dá pau? En fin. Así que nada, vou con esas e vou escoitar un podcast. Tiña ganas de escoitar información sobre a imputación de Zapatero, que me pillou un pouco de sorpresa. Tiño eu como un político honrado, que unha imputación non quere decir que sexa culpable, pero claro, que te quedas así como, hostia, Zapatero. Entón, bueno, a ver se hai por aí algún podcast que fale do tema, que me gusta a min estar informada, crearme unha opinión despois de escoitar varias cousiñas por aí, porque xa estive lendo unha cousa ou outra, bueno, non sei. En fin, podcast, e a correr. Paseiño, charleta co querido, sair a correr, charleta co meu pai, pim pum, ás 8. Bueno, duchiña ademais, ás 8. En serio, non chega a tarde a nada. Estamos propoñendo cear cedo para facer unha especie de xaxún un pouco máis longo, é dicir, que estar máis tempo sin comer durante a noite. Que ademais está me sentando moi ben, porque é certo que non teño tanta fame. Igual é que deste xeito regulo un pouco a fame, e consigo chegar a cada comida sen, o sea, con a fame normal, pero se pecar entre horas e demais. Entón, vou facer a comida para mañá, xudías con patacas e merluza, logo vou botar un pouco de pimentón, requésero. Para, isto igual xa está, para cear, vou facer que tiña unhas setas aí no congelador, con ovos que trouxen de Melide, ovos de Melide, ovos da casa. Encántame ter cousiñas da casa, pero non poder ter galiñas, pero non me collen no piso. Igual tamén cheiraría un pouco mal. Así que agora para cear entre as 8:30 e as 9. Sentome un ratiño a ver un poquinho a tele co querido e poñeme un pouco a estudiar. Que tal foi o estudio de onte? Puxeme moi tarde.
creo que eran as 9:30, 10 menos cuarto. Entón, hoxe o que vou facer é tan pronto acabe de cear, levantarme, poñerme un ratiño e se tal, volver. Pero non terá moi tarde, deu mo sono. Non aproveitei moito. Tamén é certo que me puxen a facer resumo dun tema que vin a clase fai tempo e hai cousas que non lembro. O sea, por favor, Alba, cando vexas unha clase, Alba do futuro, cando vexas unha clase, fai o resumo ao momento, porque así os conceptos quedanse mellor, e agora teño que ir a ver a clase outra vez, a ver que é o que comentaba, porque además a profe que o explica, maravilloso. Entón, así estamos. Vou acabar de facer a cea. E logo sigo, igual boto unha charleta. Porque onte, ainda que me costou un pouco estudiar, logo xa non collín o móvil para... Dixen xa que hasta logo e ata logo, vamos. Boas, queridiña. Xoves. Esta semana pasoume voando, Ainda que fora un pouco máis lenta, a veces dormín bastante regular. Hai cousas no traballo que non me saen da cabeza. Entón, a veces cústame desconectar de todo. Non sei por qué, de noite como que se activan todas as ideas. Podía facer isto, podía facer aquilo. Digo, pero chica, mañá, o sea... En fin, estou un pouco cansa por iso, Hai que dormir ben, vale? Se isto se repite, terei que ir ao psicólogo de novo, porque non é preocupación real tampouco, quero decir, é como que teño unha serie de cousas que facer, con algún problemiña que resolver, é como que che veñen ideas, non podía facer isto, aquilo, entón, igual debería reservar un momento da xornada laboral a coller temas e decir, a ver, é como pensalos, porque é certo que durante a xornada escríbenche por Teams, estás unha reunión, non sei que, como que estás pum, e quizáis debería reservar eses momentos de, vale, agora teño media hora, vou pensar, pensar, por favor. Igual o fago. Oye, reflexionando só aquí contigo. Vou facer deporte, hoxe tócame forza, como sempre, ganas non teño. Pasa que forza se me gusta facer, a verdade. Poño aí e pam. Custa máis sair a correr, eso sí que me gusta máis. Pero bueno, hoxe plantexas un día tranquilo tamén, vou facer deporte, logo vou dar o paseo co querido, como sempre, e logo teño xuntanza de Esquerda Unida. E xa está. Non sei se teríamos que ir ao súper. Teño que revisar aí, a ver se vai falta algo. O querido xa puxo as cousas na lista, pero non son urxentes. Bueno, logo vexo a ver. Listo, xa chegou ese momento, estás funcionando, non? Sí, xa chegou ese momento no que a temperatura é tan agradable para ir a un moto. Logo xa ven o verán e non, porque eu sempre vou ca chaqueta esta de motorista para non, por se caio, por se intentar danarme o menos posible. En verán é insoportable. Entón, bueno, xuntanza de Esquerda Unida. Hoxe temos varios temas, entre eles as primarias, porque estamos a un ano das eleccións municipais e hai moito que preparar. Así que este é a Alba antes da xuntanza, en un ratiño, a Alba despois da xuntanza. Ui, que sol máis gustoso. Boas, queridiña. Hoxe, venres, xa estivemos en ruta. O sea, acabei de traballar e tiña que ducharme, preparar todo, pum, entón non gravei nada. Estamos en Betanzos e vimos esta empresa
porque imos ver algo bastante guai, que nunca vin diante, pero que me parece moito interesante. Así que, quédate que ahora ensino. Estamos vendo casas móviles. Non son para nós xa temos casa en Vigo xa vedes, pero bueno, sería para un familiar. O que pasa é que, independentemente de que me gustaron, vimos unhas de segunda man que estaban un pouco cascadas, bueno, non sei. As novas teñen moita mellor pinta, pero é certo que o material do que as fan, eu entendo que é porque son móviles e ten que ser facilmente transportables e demás. Non sei. Pero bueno, como de paso que viñamos aquí e queríamos vir a Coruña, pois estaban eles, pois dixen, pois vamos as ver en directo, que así tamén te quitas o coche, que teño micro dentro do coche, así tamén me quitei o gusaniño. Vamos! Chegamos por fin! Que longe está Coruña, Eso é o que pasa cando vives na outra punta da Comunidade Autónoma de Galicia. Non compramos moito en Ikea, non tiñamos moito que comprar. Quería comprar un par de espellos para rematar a habitación onde traballo, vago deporte e demais. Aproveitei para comprar unha cousiña para aquí, que vin moi chula, porque son bastante fan. Pero non é que me compre demasiadas cousas, non, pero bueno, sí que é certo que son un pouco fan das lampariñas estas que podes regular a luz, que ademais son recargables, que non tens que ter enchufadas, non podo coller e levala comigo. Teño unha que comprei no Lidl, que está na habitación, que é a que uso eu para cando me sento aí no sillonciño a ler ou o que queiras facer. E esta vou a poñer na sala, onde temos a tele, pero isto de que hai que montarlo todo, hasta as lámparas. A ver, por favor. Onde temos a tele, non sei se gravei como é esa zona, hai unha especie de repisa na parede, a parede de pedra, e ten como un oco que eu antes debían utilizalo como para almacear cousas, eu restaurei no o mellor que puiden para que non des así un pouco de repelús, e temos unha repisiña. Entón, a min encántame, en Vigo temos luces regulables, entón cando estamos vendo a tele, baixo a intensidade, aquí non temos esa fantasía, entón dixo, bueno, pois apagamos a luz e poño a lamparita. Entón, vou a montar, que non parece moi difícil, pero vamos, non contaba con que me fixeran montar unha lámpara. A ver, tiño que pensar, porque a caixa é máis pequena que a lámpara. Entón, a ver, se ti viches a lámpara en directo, era máis pequena, o lóxico é que logo, pois, eso, vou a montarlo en Plis Plas e volvo. Sí. Preciosa. E vai con pilas recargables en lugar de ter batería. E non trae pilas. Quere dicir que a teño aquí e non a podo usar. Pero bueno, se haga lese, aquí pon que excluído cargador USB de AirPods. Se o sei, non sei se compraría. Xa está, xa lle compraría as pilas. Además teño... Espera non habelo visto ali porque, claro, teñen ali cargador de pilas e pilas recargables. Ai, en fin, que decepción, quería encender. Bueno. Son un pouco ansias, como podes comprobar. Estou reventada, son as 11:15 da noite. Eu esta hora estou xa no primeiro sono, non no quinto, pero bueno. Por hoxe creo que xa estivo a cousa ben. Fomos facer a misión que queríamos, que era ver as casas prefabricadas. Atopamos o sitio porque estábamos buscando un remolque. Ao final non vimos os remolques porque xa me conseguiu o irmán outro remolque, entón un remolque suficiente, pero dixemos, vamos ver as casas estas, a ver como son,
E de paso imos que a coller estes cousiñas que faltan, que podían traer un Ikea para Vigo, por favor. Que genial que o teñades na Coruña. Moi ben, pero joder, que palizas. Temos ido a Praga e a Portugal, pero bueno, por exemplo, hoxe, como tiña puntos acumulados de compras que facemos en Ikea, igual incluso nos meteron puntos por haber comprado aí a cociña, pois canxeinos e saíronnos cousas gratis. En Portugal, como é outro país, non me aplica. Entón, bueno, foi a cousa ben. O que pasa é que se estivese en Vigo, pois menos volta daría. Iso que non íbamos a propósito a iso. Porque de ir a propósito a Ikea hai que ir xa con moitas cousas para comprar. Senón eu adoito pedir a domicilio e que me traen e listo. Así que nada, polo día de hoxe eu penso que está completado. Esta semana pasoume voando. Non me gusta que me pase tan voando, que se nos vai a vida, e non me gusta. Pero bueno, mañá máis é mellor, porque os sábados sempre son mellor que calquera día da semana, porque almorzo tranquila, a pesar de que me esquecín de comprar leite, decir que mañá pola mañá non podo tomar o meu cafeciño porque o café solo, non? Pero bueno, non é por ansiedade, pero como que é un momento que me gusta, teño un pouco romantizado tomar o café, non é porque necesite que me dé enerxía, vou veredes mañá que vou ter enerxía igual, máis que hoxe, que ahora estou que non podo máis, pero a ver, que facemos mañá? Chao. O peixe, creo. Ainda que é sábado, non sei. O pan parece algo cedo. Son as 10 da mañá, nin idea. Bos días, queridinha, queridiña. Estou co micro, espero que este grabando ben, porque claro, estou aquí na eira. Como vedes, hai casas por aí, entón hai xente, non? E non quero que se me escoite. He verificado que se escoita, porque senón é un pouco absurdo. Plan para hoxe, a ver que dá tempo, a decentar a eira. Primeiro cortar a erva, que está altísima. Aquí no vídeo creo que non se aprecia moi ben. Non sei. Pero de verdade, como medra a erva. Ademais, medran malas ervas. O sea, que as ervas non hai que sexan malas, pero claro, agora poñerei aí mentras corto, pero joder, está feo. Logo cando está cortiño nin tan mal, pero así non me gusta. Cortar a erva, sacar as ervas de zonas. Esta, por exemplo, que me nacen ervas así no medio das pedriñas, son facilísimas de quitar, taca. E tamén nesta zona que, bueno, verán pasado fixemos todo o que ven sendo o cemento de arredor. Este é o veciño que pasa. Que se escoita, e además cambio de ángulo, porque está o veciño aí barrendo, e de momento non temos tapado, entón que me dá vergonza que me vexa que me estou grabando co móvil. En fin, que despois igual un día veo o vídeo en YouTube, pero non é o mesmo, sabes? Entón, plan primeiro, cortar a erva, que aquí non se aprecia que está moi alta, pero está altísimo. E plan segundo, sacar as ervas que me están nacendo por aquí, a la que teño unhas lavandas e un romero e tal, e tamén a decentar esta zona, porque o ano pasado, aquí non se ve a mellor, sí, estivemos facendo a cera toda do redor da eira, e deixamos todo polo medio. Bueno, deixámoslo todo aquí, e ao final o que fixo foi acumularse e demais, entón a miña intención é a decentalo, porque claro, se teño isto ocupado non podo poñer a mesa para sentarme e almorzar aquí fora escoitando os paxariños. E logo, esta composteira que comprei fai un montón, que xa movín 3 ou 4 veces de sitio, non me acordo, vai ir para a esquina que está aquí, que é xusto a linde co veciño, pero claro, queríamos primeiro cementar, o sea, primeiro sería a cementar e tal, e despois poñela no sitio, para que non ter que movela. Igual a podo poñer antes, porque realmente onde a vou poñer, igual non boto cemento debaixo, porque non ten moito sentido, casi ben que esté como sobre a terra, non? Non sei, teño que darlle unha pensada, pero bueno, como hoxe non dá tempo a todo, cortar a erva, sacar as ervas e a decentar a eira para poder sacar a mesa, a sentarme a tomar o meu almorzo, o meu café cando poida, porque non tiña leite, non tomei café, aquí fora. Ese é o plan para por agora.
Inda que non o pareza, non sei se aprecia, a min así, en directo, cústame velo, aquí teño dúas aloe veras. Ai, están invadidas polas ervas, entón, levo tempo, comprei xa unhas cousiñas aí no Leroy Merlin para aillar as dúas aloe veras do resto da erva e botalle tamén corteza de pino, así que hoxe vai ser o día porque isto é inviable. E ainda así teñen... están ben, de verdade. As plantas que menos cuido son as que máis aguantan. Igual debería darlle unha pensada. Así que, alá vou. Os aloe veras é unha cousa que me ten alucinada que eu non sabía. Pero reprodúcense moitísimo. É increíble, nada, teño estes dous en unha entrada e teñen fillos todo o tempo. Claro, non teño capacidade de reproducilos e facer máis. Claro, estaban preguntando por que esta tiña dúas varas destas florais e resulta que lle naceu un fillo aquí que é case tan grande como ela xa. E vou ter que sacar porque isto así é un pouco... igual lle fago daño, pero... perdón, pero non pode ser, quero dicir. Puxeme un sombreiro que tiña por aí, e que outro día, cando fun comprar os xazmíns a Casa Planta, había un sombreiro verde que é probable que mo compre. Pero bueno, que fai un calor, de verdade, que está pasando. Ai, plantille un par de suculentas que tiña por aí en maceta, que outro día teño que lle dar traza tamén ás suculentas, e a ver se aquí se fan así un pouquiño grandes. Gustou un montón, queda ben chulísimo. ¡Qué orgullo! Pero de mucho yo, como me gusta. É que aquí paso ben, a verdade, que independentemente que se tivera cartos, preferiría telo xa arreglado, non ter que estar fozando tanto, sabes, unha cousa é, un día saco un herba, outra cousa é o nivel de esforzo que temos que poñer aquí. Pero mira, a vida que temos é a que é, e eu disfruto moito, a verdade. O que sempre me dá moita pena é que, claro, non teño tempo suficiente para facer... non sei se os veciños están falando comigo, non teño tempo para facer todo o que quixera, porque tamén me gusta estar un pouco a bartolas, non me gusta estar todo o rato pum, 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 ui, erva. E logo, non sei que facer con esta erva. Na miña cabeza, no futuro, isto ten que ter moita menos erva. De feito, estou aquí plantando plantas, logo igual quero facer así como camiños, vexo moitos vídeos en internet con pedriñas e botarlle un líquido para que non se despeguen e non saian ervas. Non sei, teño que dar unha volta e logo plantar así como lugares que a mí isto, se agora sai erva, como por exemplo me saiu aí arriba, cando as plantas están grandes, estas non, porque estas non fan sombra, pero as lavandas, o romero e tal, cando sean grandotas, xa non van sair tantas ervas de alrededor delas. E tampouco me importa facer iso, non? Pasa, claro, o césped, non sei que. Bueno, césped, chamalle isto césped, que ten máis malas ervas que... Bueno, malas ervas, que non me gusta chamalles malas ervas, pero ervas non estéticamente bonitas. Ai, bueno, vou seguir, é 1:20. Xa logo teremos que comer, pero vou sacar as ervas á zona do laranxeiro. E quizáis agora me poño a limpar un pouco a zona de... onde temos todo un pouco abartolado coas cousas da grava e demais, porque igual me apetece sacar a mesa fora, e que fai un calorciño máis gustoso, que xa me apetece como disfrutalo. Xa estou duchadiña e, evidentemente, sempre son demasiado optimista co que quero facer. Tamén é certo que, aparte esa dos aloe veras,
si que o quería facer, senón non houvese comprado material para telo aí. De feito, hai bastante que eu teño. O que pasa é que a vida atrapa. Pero estou contentísima. Porque, bueno, as ervas aquí non as saquei de todo ben, creo que se ve no vídeo, pero listo. Saquei algunhas que tiña por aquí, logo teño unha aspiradora de follas, o próximo día aspiro as follas, e logo isto que quería como limpiar aquí, isto para allá, para poder poñer aquí a mesa, pero bueno, hoxe non me deu tempo. Ou hoxe non nos deu tempo, porque cada un estivo a unha cousa. Pero outro día non pasa nada. Total, está chovendo, e na que sacar a mesa hoxe non era o día para ter fora. Esta porta, comprei unha pintura verde que realmente era para a entrada, pero estou pensando que tamén vou arreglar esta porta con esa pintura verde, que me encanta. Teño que limpar as pedriñas, pero bueno, é un fin de semana que veñamos que fan así calorciño, coa chisma. Logo aí puxemos o plastiquiño negro, porque non hace moita erva. E realmente hai unhas pedras, aquí na ira había como unha especie de muro separatorio cunhas lousas. O que fixemos foi poñelas aí rollo seguro, a ver se atopo unha foto de como fixemos un verán, fai 2 ou 3 veráns con pedrilla blanca, quedaba precioso, pero é moi mala idea. Por eso aquí sí que lle puxen malla a quitar erva, pero a malla a quitar erva hai que ter cuidado, porque a veces as ervas nacen tal xeito que é imposible quitalas. Entón aí montouse un cristo, tiven que sacar todas as pedras blancas, bueno, un lío. Entón, o que imos facer é poñer cemento, porque do que ven sendo do laranxeiro, o sea, do laranxeiro pa aquí, quero que todo este sin ervas, o sea, cementado, e seguramente nos atrevamos en algún momento, non creo que sea este ano, a poñer baldosas, porque eso, claro, faz así, e límpase, senón é un pequeno lío. Entón, do laranxeiro pa aquí, que é a zona entre as dúas casas e tal, pois sí, para poderlo ter limpo, e para baixo. A miña idea nun futuro, non sei se o comentei antes, sería ter como camiños, que expliquei antes correcto, e logo ir plantando cousas que medren e non deixen medrar tanta erva. E non ter moito césped. A min, o sea, que sí que é certo que queda bonito, pero tampouco é que máis bonito me queda. Así, vexo a veces xardíns que están como repletos de plantiñas, e como que me gusta máis. Pasa que así agora é certo que é máis fácil de manter, no sentido que veño co cortacésped e listo. Que outro día estábamos no Lidl e estaban a vender o robot, sabes, para cortar a erva. E casi me daba nada, pero é tan pouco cacho. O único non é polo tempo que me leve, senón polo efecto de chegar aquí e mirar e dicir, joder, erva pola rodilla. E se tes un robotiño, que cerca estaba, se tes un robotiño, cando chegas está todo feito. Entón, bueno, non creo que o compremos, pero a verdade é que dá gusto. Se houbera máis sitios, sí. De feito, aos veciños de por aquí sí que o teñen, pero teñen unha fincaza que, claro, pois eu te dá a cortar eso cada vez que ves un cristo. Pero bueno, isto se o fixese máis constante, de feito, a ver o fin de que ven non vou planear tanto. Pero bueno, se vemos o fin de que ven, paso ya outra vez, cortiña, para mantemento, porque así son non vimos, non é tanto drama, pero se o que ven, non, o seguinte non, líase. Así que nada. Agora, está o querido vendo a Fórmula 1, eu evidentemente xa estou limpiña, non vou facer nada máis, voume sentar no sofá a ler, porque hoxe o verame prestado, por eso me gustaría algún día ter isto un pouco máis amañado, chegar aquí, poñer unha hamaca, poñerme aquí fora a ler. Agora non podo ler fora tampouco porque chove, pero a hamaca sí que teño sitio para poñela, pero bueno, chove. Así que vou poñer no sofá relaxadiña a ler, porque últimamente estou lendo cando vou para a cama ni media páxina, entón digo, teño que buscar outro momento para ler, se non, nada, venga, va. Vai. Queridilla. Domingo, cun tempo en Vigo espectacular, creo que no resto de Galicia tamén.
había alerta amarilla por tormentas e choiva. Non visto. De feito, onte cancelaron, había unha festa do Celta por final de temporada, cancelaron nin unha gota. Pero bueno, nada, finalmente sí que volvimos para Vigo. O que pasa é que xa estaba reventadísima. E hoxe tamén estou reventadísima. Veñamos dar un paseo. O querido xa se foi para casa. E eu vou botar unha carreiriña. Estou super cansa, pero nótome como super ben. Pero a aldea, como di unha amiga miña, o crossfit rural, machaca corpo. Eso que me parecía que antes non fixen nada, pero entre que te agachas, te levantas, te pos nunha postura, clavas... Reventadísima. Entón, nada, a disfrutar do domingo non creo que faga moitas cousas, pero estar tranquiliña gustaba un montón. Así que nada, a correr un ratiño con este solazo e a disfrutar do domingo. Aí os paxadiños, non sei se se escoitan cos cascos. Onte viñamos escoitando no coche pues chamase podcast La Ruína, que lle gusta moito ao querido. A mí tamén me gusta. Pasa que a veces satura me escoitar falar da xente todo o tempo, pero onte viñamos escoitando Ignasi Tartabuy fai unha pregunta a todos, o sea, cada vez fai unha pregunta como distinta, non? E onte preguntaba canto tardarías en darte conta se desaparecen os paxaros, canto tardarías en darte conta? A maioría da xente dicía un día. Eu realmente aquí en Vigo igual tardaría máis dun día, depende. Cando vimos agora o paseo polo río Lagares, a xente mírame. Dame igual. Cando dome conta, se fose na aldea, enforcarei. Se fose na aldea, daríame conta o momento, porque cada mañá o primeiro que o meu instinto me pide é escoitar os paxariños. Aquí en Vigo, claro, non só vivir na cidade non se escoitan tantos paxaros, pero aquí no Lagares sí. Entón, bueno, se alguén chega a ver isto algún día, quere poñer en comentarios canto cree que tardaría en darse conta de que deixaron de existir os paxaros. Preguntas estúpidas. Collo o móvil para contar outra cousa, pero vaiseme o rollo. Xa parei de correr e hoxe sentime super ben. Vexo contido deso, de xente que corre, sempre din que os 10 primeiros minutos son o peor. E claro, cando estás en baixa forma, os teus 10 primeiros minutos son os 10 minutos. Entón dame a sensación de que estás como sempre no peor. E hoxe, que viñen coa calma, fomos dar paseo, estaba pasando mal e digo, non sei se parase a ir para casa. No, corro que poidas, anda, corro que poidas, anda. Estaba me sentindo tan ben. O que pasa é que me sinto tan ben que acelero sin querer, entón suben máis pulsacións e... Pero, de verdade, notei como moitísima melloría. Oxe, mañá tócame outra vez, tócame como destas tiradas, e creo que igual debo estar máis cansada, pero... notei moitísima melloría, era como un subidón de decir, oye, pues levo non sei cantas semanas intentando correr, e hoxe é o primeiro día, non sei canto tempo levo intentando, non sei cantas semanas levo con isto, pero hoxe é o primeiro día que sinto que podo decir, vale, podo decir que hoxe corrín, hoxe sinto que corrín, pero bueno, vou para casa, e vamos facer, saquei algo para facer de comer, tiñamos no congelador, pero bueno, podo aproveitarlo para facer a comida da semana, vou pedir poke. Non lle vou dicir nada ao querido, para que leve sorpresa, pero encanta o poke, a mí tamén. Sempre pedimos a coa poke, está riquísimo, así que agora vou me sentar aquí nun banquiño a respirar un pouquiño, fago o pedido, vou a andar cara a casa, que me queda un ratiño, pero bueno, andando logo pasa. Estiven toda a tarde, ou seja, comimos, estivemos vendo unha serie, esta de Berlín en Netflix, e puxeme a editar os vídeos que, de feito, só editei un vídeo, non sei, de verdade, leva moitísimo tempo, teño que organizarme mellor de que cada día editar un pouco, porque senón isto vai ser inviable, como quero que sexa viable, vou ter que facer edición día a día levame un plis-plas aí, despois de comer, mentre estamos vendo un ratiño a tele, eso non me leva nada. E claro, agora é certo que me levo moito tempo porque todo é novo, escoller música, que letra, se quero transición, se non,
bueno, así un pouco jaleo. De feito, tamén me pasou que, bueno, movidas técnicas que eu non sabía que podía ter. Entón, claro, estaba levando máis tempo do que contaba, pero contenta por empezar a subir vídeos, que é o que quero. Estaba vendo a ver que fora a última cousa que subín, que gravei agora para o blog. Mira, a suada que me metín correndo, pero que ben me sentín, suada tremenda, pero que ben me sentín. Vou xa deixalo por aquí. O vídeo que editei hoxe é de solamente un fin de semana e dura media hora. Non sei o que van durar estes que son dunha semana inteira, porque a mí dá a sensación de que non fago nada, pero que, claro, un pouco que esbardalle cada día, pois xa que son minutos para o vídeo. Igual teño que, a ver se edito o da semana pasada máis o desta semana. Hoxe, bueno, quero facerme unha idea, a ver, mañá como teño que empezar, en plan, empezo con rollo ou intento acortar un pouquiño o rollo, porque non quero facer vídeo rollo fin de semana, non sei que, logo se hai algo específico, unha pequena reformiña que me faga ilusión como facer un pouco máis completo e non encher este vídeo dese contido que dure 300 horas, pero claro, non me quero liar tanto, porque máis canto máis me lío, máis me leva a editar. Unha fantasía isto, pero bueno, chego ata aquí, queridiña. Espero que alguén vexe isto algún día. Eu sei que alguén o verá, pero que decir que teña un pouco de seguimento. Se alguén chega ata aquí, que o deixe por aí por comentarios ou que sexa. Se non, fago unha conta falsa, escribo a mí mismo. O obrigo querido a comentarme. Coméntame. Non o vai facer. Nada, estou ilusionada igualmente. Se isto non vai para adiante, pois pararei de facelo. Pero tamén o fago un pouco porque haxa contido en galego en YouTube. Entón, independentemente do número de persoas que o vexa, a min gústame gravar e creo que irei mellorando pouquiño a pouco e xa está. Así que, que se me apaga o bicho. Deixo xa por aquí, vale? Que rollo teño? 3 minutos.